por seguridade máis que nada. Sí, non me... Porque hai veces que adapto o audio escritorio, por exemplo, para un este faixo. Porque eu sello, dale aquí a dar noutro sitio, pincho o vídeo, por lo que sea, é o ese. Más que nada por lo echar. Chego unha factura de agua. 140 euros. Unha fuga de agua tamén. Non, porque as de yo están chegando de veces. Eu xa non fago, porque para que me están chegando 30 euros a factura, digo, pa que? Non facía ao principio, non que así. Quedaba eu. Sí, programa, pero mira primeiro para o... Xa. Se dixen, por exemplo, os caras, pois hoxe non usamos o logo para o que sea, usamos o compañero para... Aquí un novo todo de gas. Conozco a unha rapaza que ten forma de gas botado. Non, isto vai con retraso. Vale. Non, quedou mal eso, pero podemos gravar xa, porque sí. Non sei por que estamos emitindo, porque pensei que empezamos con o leixo de retraso. Sí, pois... As cousas de Palacio. Sí, de Palacio. Palacio de Raxón. Non sei se é unha cuestión ciudadana ou algo así. A ti contas aquí, claro. Interesado en o que era mañá. Eu xa. Que non sei que era eso. Simplemente igual no fin de persona nos da un veciño de tiran tamén de blanco. Vamos a ir comenzando, porque un cuartiño de horas se nos parece un pouco prudente da garda. Ambicioso na vida. E desde un pouco a actividade está ao chegar. E que demos por todo isto? Si non nos dá que todo bien, sí. Non vai a basura. Que hai xente que non.
participación pues van a ser correlativas. Esta primera bloque de temas que vamos a tratar, o candidato de Compromiso por Galicia, Compromiso por Santiago será o primeiro que teña a palabra, e logo, correlativamente, irán abrindo cada quenda de temas os restantes candidatos, de tal maneira que todos van a abrir un bloque de asuntos diferentes índole que creo que son de interés para todos. Cando rematen as súas alocucións, haberá un tempo aberto, tanto as persoas que nos seguimos a través do streaming como as persoas que están aquí presentes, para que fagan unha pregunta sobre calquera tema de interese para o seu barrio ou para o suxeito a través da escrita, non oral. Entón pasarán unhas tarxetas que xa están, creo que o dispor de todos, deberían ser xa. E entón poden escribir esa cuestión e serei eu encargada de lela con máis ou menos tiempo. Espero que non moi ben. Si me confirman que o candidato, que nos falta? Se chega, bueno, primeiramente, se alguén non entendeu a mecánica, que me pregunte, que eu sei facer. Sorteo. Compromiso por Galicia abre o primeiro bloque e logo iremos abrindo relativamente cada candidato un dos bloques. Hai un peche final que, dependendo do tempo que le queda a cada candidato, que o mellor o consumimos na nosa charla. Non quero ser estricta nos tempos, eu creo que non é un debate que divisado, non estamos en primeiro plano, creo que se trata de ser positivo e que as propostas queden claras. Entón, o do tempo vai ser equilibrado, pero xa anticipo que non vai ser matemáticamente, porque os medios técnicos dos que disponemos son os que son. E, bueno, sin máis, eu creo que deberíamos comezar este debate que chamamos na Asociación da Prensa de Santiago, que organiza este encontro aquí no Centro Internacional de Prensa, a actualidade e futuro no Centro Internacional de Prensa, o Santiago que queremos. Como participantes temos a Luis Emilio Batallán, o candidato a alcaldía por Compromiso por Santiago. Está connosco tamén Beatriz Estévez, do Partido Galego. Debería de estar aquí, que, bueno, chegará un momento, Fernando Mayo, que é o candidato de Vox. E tamén está connosco Ángel Jiménez, do Partido Veciñal por e para Santiago. Así que imos comenzar xa, vamos a ver, 8:20, a primeira quenda de palabra terá Luis Emilio Batallán, que para quen non o coñeza, que me parece imposible aquí en Santiago, en Galicia en xeral, foi durante moitísimos anos médico, segue sendo médico porque de eso nunca se retira un, de todo, e sobre todo músico, compositor, agitador, iba a decir como todo, pero casi agitador cultural, ¿no? Que me gusta máis para ti. Neste caso, presentase a alcaldía por Compromiso por Santiago, e voulle pedir a todos os candidatos que fagan unha breve presentación de si mesmos en un minuto. Vamos a hacer un minuto para presentaros vos como candidatos, como persoas humanas, para que, bueno, a xente se un pouco, cando falades, en que tono facedes e o porqué. Si queres, Luis Emilio. Bueno, vou a hacer un comunicado. Son Luis Emilio Batallán, pai de 4 fillos, nací en Compostela e bautizamos en Martín Pinario. Para mí é unha honra poder ser alcalde desta ciudad universal, origen de Europa e capital de Galicia. Si me votades, sería alcalde de todos, sobre todo os que máis me necesitan. O meu compromiso é atender personalmente a todos os ciudadanos. Fixe unha cosa de fama e tempo por sanidade pública e hoxe ainda está peor. Un de cada 3 nenos están en risco de pobreza, 4 de cada 10 pois en público están na ruína. Fan falta moitas axudas sociales, a mobilidade, a recollida de basuras e iluminación son tercermundistas. Compostela esmorece no medio cultural, tratarei de traer eventos como Gran Latino, a Gran TV ou os Goles. Compostela que ten que ser un centro logístico e tecnolóxico no mundo. Quero denunciar a manipulación e falta de respeto. Os partidos minoritarios, os medios públicos e privados teñen a obriga de facer chegar a toda a xente as propostas de todas as candidaturas, sean de ricos ou pobres. Hai un boicot mediático por culpa do PP e do PSOE que a complicidade dos medios. Os que tiñen que estar hoxe aquí son o señor Bugado, a señora Goretti e Compostela Aberta, porque somos responsables desta desfeita municipal que temos.
Fíxenme máis pola cultura de Galicia que ese que bate patriotas e amiguiños de Vigo. Aviso a toda a xente. Este golpe político mediático rematará con as enquisas manipuladas, onde non se irá a batallar ni os que están hoxe aquí. Porque non soporto o uso de poder ausente neste debate co vosso permiso. Aí ten o maño de Flores Cubero. Esta cousa. Entón, vamos a continuar. Ángel, se te parece, por favor, sí, aquí anda la chúa. Aquí anda la chúa. Preséntanos un pouco a tua maneira de falar, de onde ves e a onde vas. Onde queremos chegar? Aí. Boas tardes. Primeiro, sou unha persona que levo traballando en temas de eficiencia energética, en temas de patentes durante moito tempo. Fixen obras fora de España durante moitos anos con empresas españolas e non españolas, con donación de dólares dos gobiernos. Son unha persona que levo traballando cerca de 35 anos. Fui autónomo e agora, desde que montamos o partido veciñal, levo un ano dedicado exclusivamente ao partido, á política, para intentar chegar á alcaldía. Moi ben. Voy a pedir, xa chegou o candidato Fernando Maio. Mira, casi cambiamos o cartel e así cada quen temos un micro. Porque o señor File procedeu a lectura dun comunicado e non está de acordo con que os partidos están representados e os medios de comunicación non acudamos a este encontro. Claro, ele puxo as razóns. Xa diseñou que era na miña idea de un agendador cultural. Eso é que é bonito de ver, claro. Vamos a... Fernando, explico brevemente só para a nosa audiencia. O procedimento foi que fixemos un sorteo. Entón, cada vez hago unha tenda de temas, de bloques. Nos temas non vou a ser moi estricta porque a tecnología non o permite, pero intento generar esa persona que ha querido e que se dio un minuto ou dos vos apuñades a ese tema. Agradezo moito. Bueno, presento quedaba presentarse a Beatriz Esteve, a candidata do Partido Galego. Nada, en un minuto contanos, Beatriz, que queres ir para Santiago, de onde ves, da tua profesión e da tua vida para que todo o mundo te coñece un poquinho. De acuerdo, muchas gracias. Gracias a todos y a todas las personas que estáis a pasar este chisco de tarde con nosotros, que queréis conocernos, porque puedo suscribir parte de lo que he dicho Luis Enrique Batallán, de que todas las personas que estamos a intentar crear otra manera de ver la política, de otra manera
Vox. Son sanitaria, son diplomado en enfermería e doutor en medicina. Traballo na Concepción Arenal desde o ano 1994. Por lo tanto, é de supoñer, todo o mundo dá por feito que efectivamente o trato directo, diario, cos problemas do cidadano, pois é precisamente a miña dedicación, non? Donde teño a posibilidade de tratar non só personalmente, sino tamén as familias. E conozco precisamente a súa problemática, porque sabemos todos que o médico de familia moitas veces é tamén algo máis que médico. Ten que facer tamén algo de psicólogo, e cambia unha vez tamén un pouquinho de cura, verdad? Bueno, pois é unha dedicación plena, é un pleno conocimiento dos problemas da ciudadanía. Despois de dedicarme exclusivamente a miña profesión durante toda a vida, pois, dunha primeira experiencia política moi breve, alá por ano 90, verdad, non tuve a oportunidade de ser concelleiro e portavoz dun grupo municipal que estuvo na oposición. Foi unha etapa moi corta, pero moi frutífera. A partir de aí dediquei-me de cheo a miña actividade profesional, a que estou tremendamente satisfeito e tremendamente agradecido. E agora, pois, ao final tamén dunha longa etapa, pois, decidín dedicarme á política, porque sempre que a política foi algo que eu sempre tuve dentro de mí, non? Como se fora esa afición que outros teñen a través de outro tipo de actividades, e pois que eu encaminhei fundamentalmente a través da política. E donde tuve a oportunidade de participar, escoitar debates políticos, pois ali sempre estuve. Digamos que foi o meu tempo libre, o pouco tempo libre do que desgraciadamente dispoñemos os médicos, porque todos sabedes a intensidade de aplicación e de dedicación que ten a profesión de medicina. Pero sempre que non... Tania, todavía matando que logo vamos por bloques de haciendo. Ben, de acordo. Ben, veño a política co afán de dalo todo e coa ilusión de precisamente poñerme a disposición de todo o vecindario de Santiago, veño a servir e non a servirme, veño a política co pan debaixo do brazo e veño a política coa idea de estar por un período corto, máis ou menos de tempo, é dicir, non veño para profesionalizar na política, ni moito menos, porque penso que a permanencia sine die na política durante longo tempo, o único que genera é vicio e clientelismo. Moitas gracias aos tres por esta concisa presentación. Ahora expone cada un dos candidatos de 3 minutos para falarnos da súa visión de Santiago do futuro canto urbanismo, vivenda e habitabilidade. Eu sei que é un tema conflictivo, do que habría moito máis que falar, pero nas líneas básicas comenzaría nesta quenda Ángel Jiménez, deporte para Santiago. Bueno, nos, desde o partido Pore para Santiago, o primeiro que votamos de menos en Santiago é que llamamos máis de 26 anos que non se construyen viviendas de protección oficial. As viviendas que se está construendo son, ahora mismo, viviendas de 400, 500, 600 mil euros, que é imposible a calquer vecino de Santiago comprar esas viviendas. Nos queremos construir e promover ese tipo de viviendas económicas, pero queremos modificar o pexón para que en todo rural, donde hai, como digo eu, as cuadrículas, que se poda edificar, que os vecinos non teñan que marchar a outros concellos. Queremos non só que se poda edificar as viviendas como están facendo, dándoche unha orden de tes que levar este tipo de tellado, non. Vamos a construir viviendas e dar normativas para que a xente poda facer viviendas normales de 100, 150 metros, 200 metros e agilizando as licencias para que se poda calquer persona de Santiago construir a súa casa. Vamos a intentar baixar o IBI e baixar os impostos a nivel general e as licencias agilizadas. Aquí en Santiago pedir unha licencia é unha locura polo tempo que tarda. Nos queremos, por exemplo, crear un departamento para asesorar e acelerar eses permisos de urbanismo. Eso en viviendas, pero que tamén temos o tema todo de infraestructuras. Entonces, cal é o problema? As infraestructuras en Santiago, tanto rural como nos barrios, é penoso. Nos, por exemplo, queremos levar os servicios básicos a todo o rural. A maiores deso queremos facer en certas partes do rural unhas aceras para que a xente e os veciños podan ir dun lado a outro.
porque ahora mismo van por as pistas, que están moi mal, por certo, é un peligro. Entonces, nós o que queremos é crear brigadas municipales para que a manteñan todo o ano, que é o que vemos nós necesario. É dicir, aquí a xente, cal é o problema? Non se están gastando os cartos en manter o rural, non se están gastando os cartos en manter os barrios. Ti vas polo barrio, me da igual, o de Fontiñas, o de Vite, Vistalegre, etc. As aceras dan pena. Puxeron as zonas hora, os temas deste verde, as líneas verdes, para que a xente non poda aparcar, porque ti vas a visitar a un familiar e non podes aparcar, e tes unha multa. Vite, por exemplo, están vacías aos dos laterales. A xente, cando vai visitar as familias, o único que ten son multas. Entonces, se nós o que queremos é unhas infraestructuras en condicións de Santiago, que paso pagamos impostos. Queremos unhas carreteras e cunetas limpas e arregladas todo o ano. Por iso vamos a crear brigadas municipales por barrios e por parroquias, para evitar todo eso. Candidato o tempo remate. Beatriz, a candidata do Partido Galego, mismo tema, urbanismo, vivenda e habitabilidade. O que pasa é que eu pensei que o primeiro bloque era un programa non presentación miña, porque non me consigo tan importante, sino presentación do meu programa. Entonces, agora estamos a titular as cousas, porque vou intentar facelo axustándome ao tema en concreto, e xa vemos como será tempo a falar das cousas. Queremos que sea moi formal, o sea, Sí, con o tranquilidade. que pasa é que son moi estacanovista e son moi de cumplir con e non que a xente non este aquí. Logo de a quenda de ver, quizá non poder cambiar ideas. Bueno, pues con esta salvedade de que eu tiña unha introducción feita de 2 minutos para falar dos 4 pilares do programa do Partido Galego, que son, al menos os enuncio, que son a vivenda, o transporte, o turismo e os servicios sociais. Entón, xa de fondo na cuestión que se está a debater, porque entendo que hai que dar solucións concretas. O Partido Galego está pola concesión do solo industrial propiedade do Concello, un prezo tasado para as empresas e autónomos, é dicir, para persoas físicas e xurídicas que teñan domicilio social e fiscal en Santiago. Desta maneira, a riqueza que crea a empresa queda na cidade e facemos un xeito de economía circular. En segundo lugar, precisamos efectivamente a agilidade do Concello na concesión de licencias, por decir algunhas, de aperturas e de obra, xa que a empresa non pode soportar os termos nos que está actuada a administración, os atrasos administrativos para condicionar o lugar, por exemplo, para comercios. Eu como abogada xo teño visto en bastantes empresarios. Queremos o que chamamos un concello a carón da xente e non en contra da xente, porque este concello é percibido como un marcando e como un problema permanente para a ciudadanía. Queremos unha política fiscal de bonificación ás empresas e aos autónomos e autónomas que se asenten tamén en Santiago, probando simplemente mediante a súa beneficiación fiscal e social nesta cidade. Queremos aplicar esta política de mellora fiscal, estamos vendo como, porque non queremos cometer nada que non teñamos comprobado aos comercios que xa están ubicados, por exemplo, no Xanxo, que pagas con eles e os que se dimen que están afogados de impostos. Queremos a creación do Tribunal Económico Administrativo Municipal, que trátase dun servicio administrativo que, independente do Concello, que Santiago podería dar aos que lo solicitado porque pertenece, se le aplica a lei das grandes cidades. Este Tribunal Económico Administrativo é un órgano administrativo que permite que vostedes, que eu, que as empresas, podan resolver unha cuestión administrativa no único administrativo, non pasar ao xulgado contencioso administrativo, por suposto que por ese problema que é custos, dinheiro e a posibilidade de que se pongan as custas que non son poucas. Entendo, candidata, que estamos falando xa de temas de economía, non tanto de vivenda. Estou a falar da actividade económica, emprego, solo industrial, captación de investidores, como basásedes, de acordo? E facendo un resumo dos puntos do noso programa que se axustan exactamente a ese.
No urbanismo creemos que hai que investir no que xa temos antes de prometer obras tremendas, obras inmensas que mellor non sirven absolutamente ou non resolven todos os problemas da cidade. E despois de investir no mantemento do que temos, comprobar as necesidades reais da ciudadanía. O primeiro, investir no mantemento antes de creación de grandes bulevares, de túneles subterráneos, de metro e de outros tipos de promesas sectorais que son fundamentais. Gracias, candidata. Acabamos o tempo. Tempo agora para falar de urbanismo, vivenda, mentalidade do candidato Fernando Baño. Trataré de ceñirme precisamente o programa e o tema en cuestión. Seguro que recordaría a doña Beatriz que efectivamente os tempos e as formas son para respetar, mas tamén son para respetar que cada cual teña o seu espacio nos carteles electorales. É dicir, é lamentable observar, como debo observado, que os carteles de doña Beatriz estén pegados encima dos meus. Simplemente unha observación. En cuestións de urbanismo e de vivienda, efectivamente, señores, Santiago de Compostela ten un problema de despoblación. Santiago quédase vacío. Estamos vaciados Santiago. É lamentable, como vemos naturales de Santiago, sei que vivía en Santiago hasta ahora, que se está marchando a concellos colindantes, Ames, Teo, por falta de vivienda a un precio razonable. Por lo tanto, nos queremos revertir esa situación. Santiago ten máis problemas, ten problemas de accesibilidad, transitabilidad e habitabilidad. Sobre todo, no referente ao seu caso histórico. Co afán de reducir precisamente reducir ese éxodo de residentes de Santiago a concellos colindantes. É dicir, trataremos de que ningún solo santiagués se mate de Santiago por falta de vivienda a precio razonable. E por ese motivo, temos un plan de actuación que se trata fundamentalmente en flexibilizar as normas urbanísticas, de acuerdo? Para promover a construcción. O tempo que reduciremos as tasas sobre as licencias de nova construcción, de rehabilitación e tamén de adecuación de exteriores, tanto de tejados como de fachadas. De igual maneira, digo que Santiago ten un problema de accesibilidad, verdad? É dicir, chegar a Santiago e chegar ao centro de Santiago e poder deixar o coche resulta casi imposible e caro. Vamos a corregir esa situación coa creación de parkings, por suposto, en un parking por cada arteria de acceso principal a Santiago. De acuerdo? E ao mesmo tempo facilitaremos que todos os habitantes de Santiago que residan en lugares donde, por cuestión da restricción das normas urbanísticas, non se poda dispoñer de parking propio, é dicir, de plaza de garaxe propia, si son alcalde, comprometo con todos a ceder unha plaza en un lugar público para a disposición de cada vivienda que teña que dispoña do seu coche. Unha plaza por coche. De acuerdo? Para a cual construiremos os parkings necesarios. Perdón, non acabei todavía, non un plazo. Bien, en canto a transitabilidad, por suposto que Santiago ten problema de transitabilidad. E moito máis para calquer persona que queira chegarse á plaza ou que queira chegar ao seu caso histórico. Estamos facendo construir unha ciudad para os pasados ou para as ruínas. Non deixamos que as ciudades se habiten. E a ciudad é para ser habitada. Unha ciudad sin habitantes non vale absolutamente de nada. Nin... Transporte, mobilidade e obra pública era o tema que teníamos ahora previsto. Aquela sería igualmente el primeiro de Ángel Jiménez de Corte para Santiago. Luego era unha quenda de réplica e cada quien poderá responder ás alusións que considero oportunas. Transporte, mobilidade e obra pública. Vamos a ver. Sobre el tema de transporte, nos de Corre para Santiago vamos a intentar municipalizar el transporte público. ¿Por qué? Porque nos vemos que a empresa que está levando todo o transporte público está ganando moito máis cartos, está lle costando moito máis cartos aos vecinos de Santiago como teñen os contratos actualmente, que acabaron fai moitísimos anos, ninguna empresa, ningún grupo político dos que estuveron
diferentes grupos, tuveron a valentía de dar outra concesión a outra empresa. Nós o que queremos é cambiarlo. Si se pode municipalizar, municipalizar. O que temos tamén é que levar as zonas do rural e o transporte con autobuses pequenos, microbuses, como na zona monumental, porque non pode ser normal que veñan estes autobuses grandes e que na zona, por exemplo, do rural veñan un autobús ás 7 da mañá, outro ás 3 da tarde e outro ás 7 da tarde. Os vecinos do rural non temos acceso a Santiago. Entonces, por culpa de que os señores do Ayuntamiento non queren poñer autobuses, un transporte en condicións. Logo hai outro tema, que é o de... del tema dos parkings. Nosotros queremos facer 8 parkings en as zonas, as entradas, por exemplo, de Fontiñas, queremos facer 2, queremos facer na zona de Vistalegre, Vique, queremos facer 8 parkings disuasorios, totalmente gratuitos, para todos os vecinos de Santiago. Queremos facer na zona onde está o hospital, queremos facer un parking para os vecinos de Santiago, para que podan ir ao hospital e non teñan que pagar un parking público. Vale. E logo, sobre o tema de queremos eliminar os radares con fines recaudatorios e a eliminación total del multamóvil, que o único que sangra é aos vecinos de Santiago, aos vecinos dos barrios. Queremos modificar a zona ahora para que os vecinos de Santiago non teñan que mover os coches cada 2 horas para ter que andar rotando e baixar, por suposto, as tarifas dos parkings municipales e a zona ahora. A maiores, o tema de iluminación nos pasos de cebra, pasos de peatóns, que teñen moi pouca iluminación. Nós queremos poñer un sistema que fai moitos anos que existe, que é iluminación inteligente. Cando un peatón vai a cruzar, ilumínase o paso de cebra. Entón, en Santiago hai moitas zonas que ten moito riesgo e non queren, non vexo voluntad política para arreglar. E igual que queremos meter a policía de proximidade en Santiago, porque é moi necesaria. Os autobuses de aeroporto á estación intermodal queremos facer unha línea directa que non teña que dar un paseo polo centro de Santiago como pasa actualmente e os veciños queden en terra. Nos queremos facer as marquesinas, as melloras das señales, as melloras dos paneles informativos, que é unha vergoña como teñen. Non, pero non. Sería a quenda agora de Beatriz Esteve del Partido Galego para falarnos de transporte e mobilidade. Moitas gracias. En canto ao transporte, para o Partido Galego é o elemento vertebrador entre o rural e o urbano. De feito, o noso programa está pensado para estas dos composidoras que viven en Santiago, evidentemente respectando as peculiaridades de cada unha delas. Neste sentido, queremos facer unha revisión das concesións, das últimas concesións públicas que se
Bien, permítame decir antes que precisamente, con respecto ao tema do urbanismo tamén, é dicir, que se me olvidou decir, a nosa intención de poñer a disposición suelo municipal gratuito para a promoción de vivienda autonómica. Empezando a falar de transporte, digamos que efectivamente os primeiros que nesta campaña ou pre-campaña empezamos a falar e a instaurar o compromiso de levar transporte rural fomos precisamente nós. Como hoy vos, precisamente. Donde me comprometí personalmente con todos os vecinos do rural, os que lle debemos moito, e por justa correspondencia e máis por unha cuestión sentimental, vamos a satisfacer en todas as súas necesidades. Entre elas, o transporte público. E con un transporte público que primeiro dixe que sería un transporte público regular con microbuses, o que días despois foi tamén proposto polo mismísimo alcalde en funcións, non? Si queres. Bien. E cando eu dixe que iso probablemente non era operativo, que sería costoso e non operativo, faría máis ben un transporte a demanda, entonces tamén era cada un dicindo que faría un transporte de microbuses a demanda. É dicir, o alcalde ven a rebufo dos que vamos propoñendo ideas. En canto, por suposto, o transporte rural, terá o seu transporte público que garantizarei e será un transporte a demanda. E o transporte urbano hai que regularlo, por suposto. É dicir, faremos unha línea circular de transporte que circunde de maneira permanente todo o casco histórico. De acordo? Que pode ter un recorrido desde a Porta do Camiño, Virsen da Cerca, Porta Faseira, Pombal, Galeras, Vite, San Cayetano, Avenida de Lugo, Concheiros, San Cayetano, Basquiños, encontro todo os de da Porta do Camiño para volver a repetir o recorrido. Ese recorrido será permanente, esa línea só fará de maneira permanente ese recorrido, o cual quer decir que o casco histórico está perfectamente comunicado. Desde aí, tanto en ida e volta saldrán microbuses, e falo de microbuses, non os autobuses actuales que prácticamente non pasan, de acordo, saldrán desde aí os distintos puntos de destino periféricos. Por exemplo, desde a Alameda saldrán a Choupada pasando polo hospital clínico. Por que decimos a reducción de autobuses a microbuses? Porque son líneas cortas e frecuentes. Queremos facer un recorrido corto e con maior frecuencia de paso, verdad? Bien. En cuanto a obra pública, por suposto, diferentes, pero unha delas que levamos moi clara é a creación dunha cidade deportiva no antigo complexo do Aeroclub da Coruña. E, por suposto, solucionaremos tamén finalmente o problema da depuradora e crearemos tamén un cuartel para a policía local. En cuanto a obras públicas, non teño neste momento maior disposición delas, de acordo? En cuanto a mobilidade, efectivamente, son consciente que acabo de falar recentemente con unha persona que conoce o plan de mobilidade que hai no Concello, pero un plan de mobilidade que non está criticado e que, desde logo, que tampouco hai un gran conocimiento, ainda que está exposto, creo que non hai un gran conocimiento público dele. Efectivamente, é un problema que habrá que asumir e darle solución como procede. Grazas aos tres candidatos presentes. Ahora abres un turno de réplica que poden utilizar indistintamente. 2 minutos para cada quen, de todo o que escoitamos, algún apuntamento para que comecedes as ideas do outro. Un simple apuntamento de que, bueno, gracias Fernando por decirnos os carteles, a verdade que non tiña ni idea disto. Prefiro utilizar o espazo público que nos están a dar a resolver os problemas da cidade, que non é unha cuestión absolutamente
De que barrio é vostede veciño? Actualmente de San Lázaro. De San Lázaro. Non digo para que os candidatos teñan tamén en conta. Entón, teño que andar continuamente indo a casa estructura porque teño tres problemas. Sei que non son o único, con cadeira de rodas, de ambos, que non se me contenta. Eu, o personal conductor, moitas veces é supremacista e trátame como con desprezo. Mirando por arriba, non teño por que facer isto, non sei que, tens que traer acompañamento, e digo, olha, porque eu non son unha personalidade, non me podo permitir un séquito, para vir comigo, aquí simplemente teño que facilitar o acceso. Agradecemos a participación, quero lembrar de sala. Rampas, vilas, andar a pegarse que se pegue, a pegar rúa, todo iso. Vamos a ver, eu penso que iso será un tema a tratar obviamente coa empresa concesionaria, non? A que habrá que falar con este Concello e explicarle precisamente esa falta de atención ás persoas dependientes. De transporte mobiliario, isto non lle está moi costa. Totalmente de acordo con usted. Totalmente de acordo con usted. Mire, eu teño a situación en casa. Entonces, efectivamente, as plataformas dos autobuses teñen que porse de tal maneira que vostede poda subir. Cando eu falei de control e fiscalización das concesións públicas, estaba a falar de todas as concesións, específicamente das do servicio público, como elemento vertebrador da cidade. Entonces, nos pliegos de condicións, que además sacáronse moi pouco antes de que empezase a campaña, hai que mirar justamente se está a considerar, se está a tener en conta as persoas con movilidade reducida. E xa digo que é unha cuestión que estou bastante sensibilizada, porque por sorte por desgracia vivo na miña casa. Estou de acordo con vostede que a solución que podemos dar neste momento é se a concesión xa está dada, entonces temos que crear os pliegos. Se a concesión non está dada, ter en conta os pliegos técnicos que se respete as persoas con movilidade reducida como vostede. Quería lembrar a sala que esta queda de réplica, se alguén ten unha pregunta sobre este bloque, que a vai anotando e logo vamos lendo as preguntas. Tamén aqueles que nos están seguindo a través do streaming, a través da internet, que tamén un método habilitado para que as súas preguntas nos vayan chegando e ao final responderán os nosos candidatos a todas elas. Último fundamento sobre este bloque. Sí, recordar o tema de que acaba de falar Ángel, verdad, sobre o parque do hospital clínico. É un tema que tiene que sacou e que me parece moi interesante. Eu imagino, Ángel, cando falarás, como tú dices, un parque no hospital para Santiago ou para uso para apartamento dos usuarios. Fernando, eu dixen un aparcamento al lado del hospital clínico solo para os vecinos de Santiago, porque o que ten a obligación de facer un parking aos usuarios do Sergas é a Xunta de Galicia. Nos, desde os cartos do Ayuntamento, farás un parking para a xente de Santiago, para que sea totalmente gratuito. Se vos parece, candidatos, imos co seguinte bloque, que é a actividade económica, emprego industrial. Como Beatriz avanzou, Patrick, moi brevemente, afondar un minutinho nesto, Beatriz, que damos de paso aos teus compañeros. Pois sí, a verdade é que non sei por que vou estar a confusión, pero bueno, é igual, porque as ideas se mantemos perfectamente. Xa dixemos que en relación con o emprego, a cuestión é atraer as empresas ao tema dos políticos, o político comercial e o político industrial. Non é o mesmo. As necesidades do polígono comercial son diferentes ao polígono industrial. No caso do polígono industrial, nos queremos atraer as empresas, como dixemos, tasando o custo do chan, que é propiedade do Concello. Neste sentido, tamén hai que dicir unha cousa, aínda que o Concello non teña competencias en todas as cuestións, por exemplo, en materia de vivenda social, pode dicir que efectivamente competencia de outras administracións, si é que de solicitar ás administracións superiores a posibilidade de intervir e de cumprir aquelas cuestións as que por razóns competenciales ou votacionales non le han chegado. En segundo lugar, para atraer as empresas, o que temos que facer é escoitar a xente que nos está a decir que realmente abrir unha empresa ou un comercio ou unha actividade
establece plazos que la Administración tiene privilegios, como son, por ejemplo, o no cumplimiento de los plazos siempre que sean por razones indicadas, es decir, que se justifiquen adecuadamente. Non hai razón que poda establecer que un concello desa de conta no ano 2023 que unha nave non ten licencia de apertura no 2011 e que, por contra, tarde en conceder unha licencia de apertura tanto que cando chega ao comerciante, o comerciante xa non hai que manter nin de abrir a situación económica. Este concello ten que evolucionar. Nese eido era por lo que eu falaba de crear este tribunal que podemos solicitar o decreto Vigo, Coruña e Ourense, que iso que son, xa solicitaron este tribunal administrativo para a solución de conflitos co concello e evitar o contencioso administrativo. Xa sei que me pido pedras en contra do meu traballo, pero todo o que sexa resolver os problemas no eido da administración sin gastar cartos serán medidas ben recibidas. Fernando? Bien, efectivamente... como Luis Emilio marchó. Vale, Sí, pero sin ningún problema. Sí, efectivamente. Vamos a ver. En cuanto ao desarrollo do suelo industrial, a Santiago, o día de hoxe, parece ser que dispone do suelo industrial. O problema é que non está desarrollado. Ahora ben, a nosa intención é que, si efectivamente fora necesario maior disponibilidade do suelo industrial, trataríamos de abordar esa situación e ampliar o suelo industrial actual. O que está ocurrindo é que hai empresas que se basan de Santiago precisamente, e citamos que Debes foise para o Noso, Urovesa foise para Vaga, a Xente Española de Inteligencia Artificial prevista en Santiago acabou en Coruña, Amazon previsto para Xeolla acabou construindo en Cambre, é dicir, que ocurre en Santiago para que precisamente, tendo o suelo industrial, as empresas se vayan fora de Santiago. Incluso empresas xa non foráneas, sino empresas de Santiago. Algo estamos facendo. Nós o que queremos precisamente é promover o suelo industrial, é facilitar a construcción, rebaixando impuestos, reducindo o ICO e agilizando en todos os aspectos, xa non só a nivel industrial, sino tamén a nivel urbanístico, o tempo de concesión de licencias urbanísticas. Es decir, o plazo en que se tarda na actualidad en dar a licencias tanto urbanísticas como para de construcción industrial. Santiago ten que desarrollar o seu suelo industrial, porque Santiago ten que ser a locomotora económica da súa área de influencia, é dicir, máis alá do ámbito municipal e máis alá do ámbito comarcal. Porque Santiago ten que ser un referente. Temos que traballar para que o noso Santiago sea precisamente o referente que estamos demandando e situar a Santiago nun estatus diferente ao actual, nun novo estatus e con novos horizontes. Esa é a ambición que temos que ter os santiagueses e o goberno municipal. E creo que cuestiones de libertad chegou. Perfecto. Moitísimas grazas. Os tres, imos falar agora de turismo e comercio. Seguimos a mesma quenda. Comeza Beatriz, e a segundo bloque de actividade económica. Sánchez, Sánchez o... No, perdona. No, estou mirando sobre a marcha as quendas. Gracias. No, é que faltarme un, as quendas non me caben. Perfecto. Turno de Ángel Pole para Santiago. Vamos a ver, en tema industrial, Santiago tiene dos polígonos, actualmente uno comercial, como está diciendo mi compañera, otro polígono que está bastante dejado de la mano de Dios. El tema suelo industrial hay, porque el polígono de la Siondia, el polígono Costa Bella, tienen previsto, creo que es hasta la zona de la Alcoya, más o menos. Otra cosa es que no esté desarrollado y otra cosa es que cuando diseñan un polígono, en este caso el polígono de Costa Bella y Siondia, no dan acceso. El problema que hay es que Santiago están colapsando el periférico porque no hay acceso de entrada. Lo primero cuando diseñas un polígono es dar acceso a la gente. Bueno, y nosotros sobre el tema de industrial, creo que en Santiago le han echado las grandes empresas de Santiago y es muy complicado volver a traer esas empresas. Hay que traer otro tipo de negocio para Santiago. Nosotros proponemos, para traer inversiones, que sería una nueva fuente de ingresos para la ciudad, un circuito de carreras.
que se construiría un circuito de 300.000 metros cuadrados para coches, motos, cars y otros deportes que dinamizaría la economía y generaría empleo directo e indirecto para Santiago. Atraería turismo no estacionario, supondría ingresos todo el año para Santiago. Sería un motor muy económico, muy importante para los negocios, tanto el comercio local, hoteles, restaurantes, talleres, alquileres de vehículos, etcétera, etcétera. Situaría a Santiago, la capital de Galicia, como el referente del motor, creando una nueva economía en la ciudad con esta oferta deportiva y de ocio. Nosotros lo vemos por ahí. Pusimos ahora sí a dar paso a segunda quenda de réplica. Neste caso tenéis 2 minutos cada quen para valorar ou non as perspectivas que presenta o outro candidato ou afondar nas vosas propias. Ten novedades, Si querer replicar sobre as ideas que se plantexaron para afondar nas vosas. En principio nada que decir, simplemente afondar na idea de que no Partido Galego presentamos propostas moi concretas que temos comprobado que se pode levar a cabo. É dicir, está moi ben falar de que hai que conferir, o difícil é como conferirlo. En este senso, penso que toda a ciudadanía de Santiago, eu sou unha ciudadana de Santiago, estou bastante cansada de palabras que no seu momento significaron algo e foron quen de representarme, pero que neste momento, por modo pragmatismo do noso programa, sinceramente o que quero é saber como
veciños, con ofertas realistas adaptadas e centrada nos veciños e veciñas, que non exista unha política cultural enfocada a turistas e visitantes só do Camiño de Santiago. Ten que ser tamén pa xente de aquí, non só pa xente de fora. A creación das rúas dos pintores, o Praza dos Pintores, espazo organizado e supervisado por artistas locales en que pueden trabajar en vivo, pueden traballar en vivo, expoñer as súas obras, así como se ocurre en outras ciudades culturales internacionais, París, Praza dos Pintores, es decir, hai moitos sitios aquí en Santiago que están un poquinho abandonados os nosos artistas. Protección e conservación do reconocimiento de artistas, músicos, vendedores de oficios tradicionales, medalleiras, castañeiros, artesanos, que era a estampa da zona bella compestarana, e agora está moi abandonado. Por qué? Porque os quitaron de aquí, a gran maioría. Entón, é un pouco, cando daban a alegría, cando te ibas por Santiago, de día, de noite, veías aos músicos, aos da Tuna, e iso quitaron. Agora, non pode ser que Santiago, sendo unha cidade cultural 100% e turística, non se estén dando, por exemplo, talleres e concursos de pintura, cartelería para festas, que deberían de facelo. Este último creo que o ten desde o Ayuntamento aos artistas locales, pero creo que tiñen que dar un pouquinho máis. Están moi abandonados. Última agenda para falar de turismo e comercio, Fernando Maño de Vox. Bueno, efectivamente, Santiago é unha ciudad turística. É unha ciudad turística porque Santiago é unha ciudad singular. Dispoñemos dunha catedral extraordinaria que nos facilita o ser a terceira ciudad santa do mundo. E dispoñemos tamén unha das mellores universidades do mundo, das 400 mellores universidades do mundo, entre as 12 primeiras universidades de España. E temos que estar os santiagueses moi orgullosos do noso patrimonio, do que temos. Precisamente, efectivamente, hablábamos con tertulios de que o turismo de Santiago pega a través da porta, a través do Camiño de Santiago e a súa beta é a catedral. E queixanse da falta de pernotación. Estou de acordo. É dicir, temos que traballar para que o turismo pernota en Santiago. Pero hai que preguntarse por que razón o turismo non pernota en Santiago. O turismo non pernota en Santiago porque máis alá da súa catedral e máis alá da belleza arquitectónica do seu casco histórico, Santiago, na actualidade, non ofrece absolutamente nada. Con todos os baixos comerciales absolutamente cerrados, grafitados, coas calles vacías, sin actividade cultural alguna. Nós, precisamente, o que queremos facer é, tendo en conta ese atractivo, esa gran forza, ese gran curso turístico que ven a través do Camiño de Santiago, pois facer que a nosa cidade histórica sea unha fonte de emanación de creatividade, espiritualidade, aproveitando precisamente ese carácter espiritual do Camiño de Santiago, e cultura. Cultura a través do camiño, cultura a través da universidade, cultura a través dos artistas. E queremos que ningún solo baixo comercial do casco histórico este cerrado. Que se respire cultura e creatividade e artesanía por todos os lugares do casco histórico. Iso é o que queremos facer de noso Santiago. Temos unha cidade de cultura extraordinaria e debemos de agradecer a quem temos que agradecer, a don Manuel Fraga, que moitos criticaron precisamente por o seu desenvolvemento e que criticaron antes e siguen criticando agora e que desgraciadamente o único uso que son capaces de darle é utilizarlo como centro de vacunación. Queremos nos facer da Cidade da Cultura un lugar de referencia, un centro de multiculturalidade planetaria onde se reflexe as diferentes culturas dos diferentes países dos diferentes continentes, é dicir, a cultura planetaria, para que desde un solo lugar, a Cidade da Cultura, e desde unha sola ciudad, Santiago de Compostela, calquer visitante desa Cidade da Cultura poda visitar real e virtualmente a cultura mundial. Gracias, candidato. Si hay apuntamientos sobre las ideas trazadas sobre turismo y comercio, después de 2 minutos, el euro de la sala, que pueden ir anotando alguna cuestión o alguna duda que tengan sobre este asunto para trasladar ya ao final aos candidatos. Eu quixera facer unha referencia. Gostaríamos saber que pensan os candidatos de Pode para Santiago e a candidata do Partido Galego sobre a implantación da tasa turística.
non se queden de ter esa mesma boa relación para, por exemplo, suplir a falta de competencias na creación de viviendas de alquiler social e viviendas de carácter autonómico. Entonces, antes de falar da tasa turística, primeiro, presénteme a lei do Parlamento de Galicia, a partir de aí poderei opinar sobre como está redactada a lei, e a partir dese momento, me pone o sello a falar de tasa turística. Mientras se estén a falar de cousas que non me competen e que non parece que se poida facer desde o Concello, pois seguiré a pensar en que primeiro presenten a lei e despois poderei opinar sobre ela. Alguna cuestión máis neste asunto de turismo? Continuamos, tocaré ahora abrir a agenda a Fernando. Non sabía que se podía plantear por nosa parte de réplicas nos compañeros. Si había agenda de réplicas de 2 minutos por cada bloque, estaba na estructura que vos envié a todos os a mí me gustaría opinar se puedo sobre a casa turística. Agotado o tempo, logo Eu creo que, pero é unha pena que efectivamente estamos aquí que presos non é un candidato de Vox que ahora tenemos non se pode. despois, digo, porque senón Non hai a entrada de nos tempos se nos vai, eu intento ser xusta, non moi estricta, pero sí xusta. Entón agradecería que avise a quenda agora que dedicamos a atención aos maiores e a mocidade. Bien, en canto a mocidade, a verdad que atendes por si sola, gracias a Dios, ¿no? O problema está precisamente nos maiores. Nos maiores dependientes e nos grandes dependientes. É dicir, aí temos un problema. E non é un problema só municipal, é un problema de todas as administracións. Os nosos maiores son efectivamente personas vulnerables e que temos que prestar a máxima atención. Eu creo que neste momento no Concello hai un modelo de atención a domicilio. Eu son partidario de que efectivamente as persoas maiores podan estar nos seus domicilios hasta última hora, se é posible. Pero certo é que se nos supón unha carga para as familias, para os cuidadores. E desde logo temos que establecer un modelo de axuda ao domicilio, potenciar o que haxa de tal maneira que podamos facer esa atención máis exhaustiva e máis persistente, máis permanente, verdad? E despois, desde logo, habrá que, para aqueles grandes dependientes que efectivamente requieran dunha atención un tanto máis especializada, pois desde logo que apoiaremos en todas as medidas que podamos, que estén ao noso alcance, a creación de centros sociosanitarios. E en canto aos jóvenes, os que hai que dar lugares de expansión e diversión e procurar que efectivamente pois haxa vos, porque seamos tamén un referente, como está sendo Vigo. Vigo está sendo un referente en moitas cuestións. Depois gustaría falar un poquinho con cómputos de todo Galicia, non? Quen é Vigo, quen é a Coruña e quen é Santiago, verdad? É dicir, podíamos falar sobre ese tema. Vigo é un referente hoxe en día nos jóvenes, por as atraccións musicales e por grandes musicales que hai, verdad? Santiago ten que tomar ese pulso e facer máis outro camiño, e facer máis actividades musicales ao longo do traballo. Pero con artistas a máis de relevancia, non con respeto a todos, non quero decir cousas que non vemos. Como estamos redactando as quendas por mor de Luis Emilio Batallán de Compromiso por Galicia, decidiu non seguir participando, agora corresponde a quenda a Ángel Jiménez. Falamos de atención aos maiores en hospital. Vamos a ver. En tema de atención aos maiores, aparte do que comentou o compañero Fernando, nos levamos a creación de un centro sociocultural de club jubilados que se convierta en un punto de encuentro y entretenimiento para nuestros mayores, dotándolos de mesas de juego, mesas de billar, etcétera, etcétera. Es decir, que os maiores podan ir a bailar, a xogar e a divertirse. Queremos crear algún centro de día e obrigar a Xunta de Galicia a que ejecute os cartos que teñen para eso, para Santiago, que non están ejecutando. Entonces, aos maiores hai que cuidarlos. Todos vamos a ir a ser maiores e todos vamos a ter que necesidade deles. Temas de ayuntamiento, tema social, xa para empezar, tiña que cuidar aos propios traballadores, aos cuidadores que non os teñen. Actualmente están enfrentados. Pero bueno, o Concello eso hai que
revisado todo, eu creo que o maior culpable non son os traballadores nem a empresa, eu creo que o maior culpable é o Concello de Santiago, neste caso. E sobre o tema de a xente nova, pois, pero non é só xente nova, tamén para xente maior. É dicir, nós, desde Core para Santiago, queremos crear circuitos biosaludables en os barrios e no rural. Queremos acondicionar as brañas de sal en condicións para que a xente poda disfrutar delas. E queremos construir unha playa fluvial en Challán, con zonas deportivas, rutas de senderismo e zona hostelera, aparte de temas de piragüismo, outra serie de cousas. Entonces, o que temos que empezar a mirar é por os veciños de Santiago e mirar pola ciudad. Esa é a opinión é o que levamos desde Core para Santiago para a xente dos nosos veciños. Por parte do Partido Galego, gracias. O Partido Galego reuniuse fai moi poucos días co Comité de Empresa do SAF, do Servicio de Asistencia Familiar, e trasladaronnos a situación que están a vivir. Neste sentido, o que advertimos, aunque non queremos buscar culpables ni solucións, é unha absoluta descoordinación entre a empresa que conseguiu a concesión e o Consello. O Consello, para o Partido Galego, ten que ter un cuidado especial cando emite, cando fai unha concesión pública para este tipo de servicios, porque é absolutamente sensible. Hoxe son os nosos avós, mañana son os nosos pais, e de certo que neste momento tamén somos nós. A empresa ten que cumprir, efectivamente, o proceso ten que vigilar que se cumpla a aplicación do convenio colectivo, porque as condicións laborais son esenciais para que redunden a calidade dos seus usuarios. Nós temos chorar a unha calladora porque había un usuario que levaba un mes esperar unha cadeira ou unha cama adaptada. Por lo tanto, o que sí queremos é que o Concello debe insistir en que as empresas comuniquen as baixas, os posibles retrasos das traballadoras, que eviten o cambio destas, xa que está demostrado que afecta moi negativamente os grandes dependentes aos enfermos de Alzheimer, que teñen o seu pudor. Isto que este un día unha traballadora, outro día outra, non lles gustan. Queremos implementar, porque non está implementada, o servicio xantar na casa de da Xunta, enviándoles a comida a domicilio, e será solicitado polo Concello todos os servicios sociais veñan das administraciones que veñan, porque cando a ciudadanía está diante, a política ponse detrás. A mocedade, sen mocedade, seguimos a ser unha cidade envellecida, unha cidade que non chega aos 30 habitantes. Nos apostamos por unha política de fomento do eixo USC de empresas, de maneira que se cree unha posibilidade de empregabilidade. E, por outra parte, a bonificación do IVA primeira vivenda para aquelas persoas que se empadroen en Santiago de Compostela, que poñer fin a unha bella petición de fai 30 anos de vivendas de aluguer social que foi solicitada fai un montón de tempo e que ainda non se fixo. Cando a mocedade se lle dá traballo, se lle dá sitios para vivir e se lle dá unha oferta de ocio, de lecer e de cultura adecuada, a ciudadanía, esa xente nova queda en Santiago e a súa capacidade e a súa formación reviste necesariamente en todos nós, en toda a cidade. Gracias. Seguimos agora falando de temas de carácter social, neste caso xestión deportiva e cultural. A quenda habla Fernando Valero para os deportes. Bien, con tema de xestión deportiva, efectivamente, nos damos a intención de crear unha zona deportiva como decía, en la Colla, nun recinto que na actualidad está absolutamente abandonado, e o fan é precisamente estender a actividade deportiva na toda a franja de edad, potenciando o deporte base, pero tamén levando a actividade deportiva aos nosos maiores. Un dos grandes problemas que padecen os nosos maiores, principalmente as dolencias musculoesqueléticas, son fundamentalmente por falta de actividade física. Es decir, a rigidez muscular, a falta de actividade física, é precisamente un problema que é unha das principales demandas de asistencia médica na actualidade. De acordo? Por tanto, é moi importante que se estenda a actividade física en todas as franjas de edad e que se adecue ás circunstancias precisamente dos maiores. Sabemos todos perfectamente que a actividade física contribuye a ter
unha vida máis saludable, e que nos vai levar tamén a ter unha vida non só máis longa, sino tamén máis entretenida e en mellores condicións. Iso é fundamental. E en canto á cultura, por suposto que creo que cando falei da cidade histórica, prácticamente da cidade da cultura, prácticamente se expresan aí as intencións que ten precisamente Vox en canto á promoción da cultura, verdad? Efectivamente, queremos facer da nosa cidade histórica un centro de cultura, un centro onde se respire, se palpa a cultura, de todo o casco histórico, precisamente para que resulte atractivo para os propios e para extraños, e facer desa cidade da cultura que nós queremos precisamente ese referente mundial para o orgullo dos santiagueses, dos galegos, dos españoles e precisamente tamén do Grupo Empeño, por ser esa terceira cidade santa que somos, que a que precisamente me deron tamén unha idea onte, estando nun mitin, decía Fernando, e por que non pides un hermanamiento de todas as cidades santas do mundo? Pois parece unha idea extraordinaria, unha idea extraordinaria. E tamén, falando de cultura, cultura é tamén precisamente os nosos beléns, esa cultura cristiana, verdad? E precisamente ese vínculo con as nosas raíces cristianas, como son os beléns, onde precisamente a actitud dos partidos de izquierdas, os que parece que molesta incluso o incienso, acabaron sacando das nosas calles os beléns. Pois eu teño moi claro, que se chego a ser alcalde de Santiago, pelearei para que as próximas novidades haxa un concurso de beléns en Santiago. E se Vigo se leva a palma coas luces, Santiago será un referente cos beléns. Gracias, candidato. Cuenta de José Jiménez. Bueno, eu de deportes algo falei. Nos levamos a construción dunha piscina olímpica e un polideportivo, un pabellón en a zona norte de Santiago, que temos moita falta dele. Tamén queremos e apoiaremos os deportes minoritarios e o deporte base. E, desde o Concello, que levan anos incumplindo, daremos as subvencións aos clubs que non se les están dando hasta un ano despois, 6 meses despois, etc. Entonces, nós, desde Pore para Santiago, apoiaremos os deportes, se subvencionarán as cousas, non se o tempo e plazos. E, fora deste tema, Pore para Santiago, nós vimos máis ben a querer que os partidos políticos empecen a mirar polos vecinos. E propoñemos dous pactos, un pacto polo rural e un pacto pola zona monumental, o casco histórico, que sean pactos reales con responsabilidade política e personal. E nós apoiaremos calquer iniciativa de calquer partido político se é boa para os ciudadanos de Santiago e se é boa para a ciudad. Muchas gracias. Hablamos de sesión deportiva y cultural. Sí, gracias. Para salud. Bueno, eu estou contenta porque esta mañá, preparando este debate, falei co presidente do Partido Galego, que é Xosé Mosquera, porque é o presidente da Federación Galega de Tenis e é un vocal da Federación Nacional de Tenis. E preguntei,
que me ofrece a miña cidade. Crear estes festivais internacionais en xeral de todas as artes. A Hostila da Semil de Valladolid, por exemplo, o Festival de Sitges de Barcelona. E, por suposto, con esa forza que traen os festivais, poñer en valor e visibilizar o noso, a artesanía do traxe galego, da música, da creación dos propios instrumentos galegos. O Concello entendo que debe facilitar, debe facilitar as iniciativas culturales poniendo os inmobles do que é titular a disposición destes eventos. Necesitamos unha modificación do plan PE1, que é o Plan Especial de Acción Urbana entre as Murallas, que é o que non permite tocar a zona bella, que de tanto protexela acabou por afundila e por dificultar absolutamente calquera idea de renovación. Por último, Santiago é unha cidade de parladoiros, de achegamento de culturas, de ideas religiosas diferentes. Queremos que siga sendo así, porque ten que ser o faro de Europa. Grazas. Rematamos aquí a quenda dedicada a atención a maiores, mocidades, xestión deportiva e cultural, que cada candidato dispón dunha réplica de 2 minutos, e se non quere facer iso dela, lembrole a sala que pode ir anotando cuestións sobre estes temas para dar o acto, transmitirle aos candidatos. Tamén aqueles que nos sigan a través do streaming da internet. Alguén quere facer uso destes 2 minutos? Sí, vamos a ver. En canto tema das pistas de tenis, eu non son, desde logo non son tenista, pero non sei, neste momento, non sei efectivamente as pistas de tenis que as que contaron neste momento, se non sei se hai alguna que as salidas no campus universitario, non me parecen que sean pistas as que se pode coger con unha competición de Copa de Tenis. Non reúnen as condicións. Segundo, podemos falar tamén das pistas de atletismo, verdad? Temos un estadio de San Lázaro que é o único estadio de Galicia con pista de atletismo. Sacado tamén o universitario, que está no campus único. Por que non acondicionamos, homologamos precisamente esas pistas deportivas e traemos a Santiago competicións de atletismo? Non podría ser, verdad? É unha opción. Eu creo que non me apoio para nada o tema do tenis, por suposto que me gustaría telo, pero tamén dá a impresión que as pistas que habría que facerlo as pistas que hai no Campo Sur, eu creo que non é viable facer eso. Non sei. Ninguén me explica mal. O presidente da Federación Galega de Tenis fala da posibilidade de pistas que se poden mover, que se poden montar e que se poden desmontar. Entonces parece que non é un problema. Cando falei da Copa Davis porque sabemos de certo que se pode traer. Non queremos futuribles, queremos cousas que comprobamos que se poden facer. Por o noso pragmatismo e por a nosa idea de proxecto viable para Santiago. Se non hai máis, abrimos o último bloque que ten un único tema, neste caso tocalle o candidato de Fore para Santiago, a José Jiménez, abrir esta quenda na que falaremos de transparencia e diálogo coa ciudadanía. Para saber cal é a proposta de cada unha. Chama de Antegaera. Chama de Antegaera. Sí, porque estaba mirando como non había aquí, dixo, non decir, mirei mal. Cando falei dos pactos, do pacto rural e do pacto da casco histórico, que é un pacto dos veciños, veciñas e grupos políticos, nós desde para Santiago queremos que todos os veciños voten a uns, voten a outros, que todos os veciños, unha vez que estén no Concello, se vean representados, e cando as ideas veñan de quen veñan, sean dun lado, sean de outro, son boas para a cidade, hai que apoialas. E Fore para Santiago apoiará calquer cousa que veña ben para a cidade e para os veciños. Veña do partido político que veña. Nós non temos líneas para ninguno de los lados. Se as cousas son boas, nós estaremos aí. Estou presentando as temas, perdonad. Fernando. Transparencia, perdón. Transparencia e diálogo coa ciudadanía. Diálogo. Ben, eu penso que efectivamente o tema do diálogo ten que ser aberto e permanente. É dicir, non se poden acordarse os diálogos únicamente nas vistas das eleccións, como se acordan tamén de parchear na pista ou facer aquela outra obra. Eso son políticos do momento da máis, verdad? Ten que haber un diálogo directo entre a administración e os administrados. Ten que haber un diálogo con representantes veciñais
E, por suposto, ten que haber tamén un diálogo directo con cada cine de Santiago. Iso é precisamente a nosa disposición. Non somos personas que vamos a traballar desde o Concello, que as portas abertas, e fundamentalmente estaremos na calle, porque non somos sempre de despacho. Estaremos a pé de obra, vendo onde está o problema, vendo como ponemos a solución e vendo que esa solución chegue a bon término. Aí é como estaremos. E en canto a transparencia, realmente creo que sai organismos ou de alguma maneira formatos que nos obligan a manter unha transparencia dentro da política, non? Es decir, legalmente establecidos. Ahora ben, a mí isto parece casi un tanto irrisorio. Es decir, ter que chamar a transparencia, é ter que chamar a lealtad, é ter que chamar o rigor, é ter que chamar a alguén a moral e ao comportamento ético, parece estoy intentando buscar un calificativo, parece moi pobre. É de supoñer que calquer persona que chega ao Concello ten que ser unha persona íntegra, desde logo, e que vai aí a traballar por vecindario, non vai aí a meter a mano. Desgraciadamente, vemos que na realidad o que está ocurrindo, e sabemos perfectamente que eles meteron a mano en España en todo este tempo da democracia contemporánea. E precisamente non fomos nós, e precisamente non o seguimos. A persona que é honrada na súa casa, é honrada no seu traballo e é honrada tamén na súa actividade pública. E iso é precisamente o que temos que conservar, unha integridade moral da que debemos facer gala. Bueno, o Partido Galego ten un lema que é un concello a camón da xente e non en contra dela. Tenemos un concello que sexa a súa voz, asuma que ten que debatir con todos nós. Creemos que hai unha era democrática na política compostelana que temos que resolver porque precisamos un concello educado, un concello eficaz, ágil e amable e que asuma na súa parte política que vai ser examinado cada 4 anos. Por se acaso nos chega a xente moralmente adecuada, creemos que a clase política tense que acostumar a que cada 4 anos o nivel ten que rendir contas. Que non pega subvencións de Europa, que se relacione con outras administracións cando se trate do ben da xente, que nos atenda como persoas, non como clientes, que se cobra impostos, vene porque tamén teñamos servicios, que non esquenza o rural, porque o non esquence, que pense en manter o que temos antes de prometer obras faraónicas que levan prometendo 30 anos, que recupere a dignidade de Santiago como capital de Galicia, que teña a humildade de reconocer que os 4 que xa tocaron tarefas de goberno non foron quen de resolver a situación da cidade. Un concello para vivir e para quedar, para que vexades os vosos fillos e os vosos netos. Un concello que asuma que cambio a partir do 28 de maio, antes de gastar en que estamos a xestionar o dinheiro de todo. Entonces temos unha frase que primeiro boa xestión, despois boa xestión e terceiro boa xestión. Grazas aos 3 candidatos, abrimos aquí o grupo de o tempo de preguntas para todos aqueles que o desexen. Espero que non teña de letra de medio, non? A primeira pregunta é en relación ao comercio e sobre todo como se pode mellorar e como mellorar os accesos ás áreas comerciais. Vamos a empezar por orden de mesa, se vos parece, ou podedes contestar cada un ten 2 minutos para contestar as preguntas da xente, o sea que vai falar o mesmo tempo, non? Eu creo que o que hai que facer precisamente a un comerciante, e eu, un pequeno empresario, é facilitar primeiro a apertura. É dicir, agilizar as concesións de licencias, de acordo? Facilitar o acceso aos lugares, aos comercios. Non facer como está ocurrindo na zona histórica, onde as cuestións onde precisamente os comerciantes pechan as portas porque é imposible acceder aos locales. De acordo?
donde plantean problemas de reparto, etc. E despois, axudar, porque non vayamos a pensar, non teñamos esa idea que por ter un comercio, un xa é rico. Por ter un comercio é un esclavo, máis que ser rico. Hai que axudar e reducir os impostos para que os autónomos, os nosos autónomos, podan soportar a carga que ten o levar adelante un pequeno negocio. Eso é fundamentalmente o que quería decir sobre esto. Bueno, vamos a ver, sobre el tema de los negocios de los comercios, mis padres y yo tuvimos un negocio en el centro de Santiago, en Santiago de Chile, 19 años. Santiago, desde que se empezó a poner la obra, se quitó el aparcamiento, una serie de cosas, destruyó mucho el comercio, por lo menos en la zona nueva. Luego venían las obras de las aceras, que cada vez que llegaba una empresa para meter algo te levantaba las aceras. Y al año te tenían la calle levantada prácticamente los 365 días del año. Como pasó en Concheiros, un retraso de una obra de año y pico, Avenida de Lugo, una fue del Ayuntamiento, otra fue de la Xunta, también un año de retraso, y un comercio, un negocio pequeño, no se puede permitir esos lujos. No se lo puede permitir. El Concello tiene que ser ágil en las licencias, ágil a la hora de hacer una obra y hablar antes de hacer una obra con los vecinos, que es con quien se debe de hablar para poder ejecutar las obras. Desde Corre para Santiago hablaremos siempre con los vecinos, tomaremos las mejores decisiones, pero en consenso con los vecinos, no con la idea de una persona que muchas veces hay un arquitecto que ni siquiera conoce el proyecto, me refiero a la zona, no lo conoce, es decir, lo tenemos la prueba, fue Concheiros, Avenida de Lugo y estación de autobuses, que como en Santiago no llueve, se pusieron celosías como si estuviéramos en Mallorca. Es decir, la prueba, ahora el Concello tiene que gastar dinero. Sí, nos estamos a favor, como xa dixen, de mirar moito os cartos antes de investir en calquera obra. Entón, o primeiro que creo que temos é despois ver que podemos facer. Eu sintetizaría moito o tema do comercio, que é unha cuestión política que se pode ver desde moitas perspectivas e claro, puntos esenciais. O transporte, porque cada vez que sacamos o coche temos que meterlo nun parking, é un gasto impresionante. Os parkings de Santiago son realmente caros. Por lo tanto, teñen que haber uns buses adecuados, unhas líneas adecuadas que nos permitan acceder os objetivos dos centros de Galápagos cercanos ao centro da cidade. Ten que haber tamén unha zona histórica entendida polo Partido Galego como escaparate dos produtos galegos. Cando estamos a pensar en produtos galegos, estamos a pensar en tecnoloxía, ou en viño, ou en tecidos. E para eso hai que modificar primeiro o plan especial do casco de Vigo, senón non podemos abrir esos baixos comerciales ao comercio. Un polígono comercial industrial que ten un acceso verdadeiramente complicado, que debería tener un acceso de uso do carril, por exemplo. E por último, apostamos fundamentalmente por unha política fiscal de bonificacións, como xa dixo, a empresas e autónomos e autónomas que acrediten que están beneficiados fiscales socialmente de Santiago de Compostela para xerar esa enerxía, ese uso circular de riqueza na cidade. Pois pregunta outra de Compostela, que como decía pai, de Compostela, non estou escoitando nada sobre o xuventude en xeral, quere saber se algún dos candidatos leva no seu programa algunha proposta que non sexa cantar música. A ver, eu son profesora de pai 30 anos, de rapaces de 20 anos. O que pasa é que, bueno, a profesión para que os formamos era para ser directivos de hostelería e as cadenas maioritariamente teñen centro de Madrid, entonces están preparados para moverse por o mundo adiante. Entonces, isto é a súa vocación, nada que sabe perfectamente, que teñen que dominar idiomas, que teñen que dominar xestión en calquer lugar do mundo. Pero tamén hai moita xente, nos levamos no noso partido, un rapaz de 23 anos, que di directamente que está bloqueado no ámbito vital, é dicir, que non sabe ni que vai en Compostela, ni que vai estudiar, ni se o que vai estudiar lle vai a garantir quedarse a vivir en Compostela. Para mí é esencial para a mocidade, a parte de música de festivais, que estou completamente de acordo con a persona que pregunta, hai que facilitar traballo e vivenda. Eso é esencial. Evidentemente, para todos, a cultura é esencial. É un
Semana Santa creo que iba máis encaminhada a xente máis nova, a adolescencia, non? Nos iba a preguntar a que cansa de África. Sí, ao menos. No, Se decide, hasta 18 anos, 20 anos. No, a pregunta. Sei que sobre a bolsa, pero máis entendo que é da adolescencia, non xa da maioría de idade, senón a que Sí. chegan a maioría de Sí, idade. tamén. Hacer unha proposta ao respecto. Que teña futuro Compostela. Notable que Creando ese empleo, que sepan que van quedar en Compostela e que poden tocar la vida en Compostela. Penso que a contestación tiene que ser a mesma. Vamos a ver, nese sentido digo, bueno, vamos a ver. A pregunta era sobre Entendí. vamos a ver, eu creo que a unha persona joven hai que dar formación primeiro, eu que hai que dar, verdad? Formación, creo que en Santiago temos centros formativos, verdad? Despois temos de que facilitar a práctica de deporte, creo que tamén temos sitios onde vamos a crear deporte, e máis, estamos dicindo que vamos a crear actividade deportiva en la Bacolla. Por tanto, mañana podemos ofrecer. E temos que ofrecer cultura tamén, non? Estamos falando que vamos a poñer en valor a cidade da cultura e todo o caso histórico de Santiago. Eu creo que estamos facendo tres grandes ofertas: formación, cultura e deporte. E, efectivamente, como decía doña Beatriz, é dicir, hai que pensar no futuro deles. E o futuro deles vem despois da súa formación. E aí vou a ver máis serio do que estuve hasta hoy incluso. Porque é unha cuestión xa, unha cuestión de conciencia e unha cuestión moral. Temos sobre as nosas espaldas, temos sobre a nosa capacidade de gestión a posibilidade, a necesidade de mostrarlle aos nosos jóvenes, os que serán o noso futuro, un horizonte laboral claro. E precisamente iso é o que non estamos construindo nin en Galicia, nin en España. Si queres aportar a usted esta cuestión. Bueno, os rapaces, a parte de estudiar, teñen que pasarlo ben. Desde o Concello debe dar ter actuacións, sean en temas de deportes ou outras cousas, e o Concello debe de sumar para que os rapaces, a parte de estudiar, se divirtan. Que eu creo que o tema iba por aí. Entonces, está moi claro que hai que ponerlle, pues, bueno, instalacións para que practiquen deportes, bueno, que os rapaces estén seguros. Por iso tamén é o tema das policías de proximidade e outras cousas que tiñamos nós, para que os rapaces podan, e a xente maior, poda salir á calle con seguridade. Pero tiñamos aí un tema que non puden decir. Bueno, esta pregunta leva, eu penso que leva todo un ano, non come, pero onde ten pensado facer ese circuito, se ten previsto xa pedir licencia para... Vamos a ver. Entendo que agora... Eu falei en circuito de carreras. Circuito de carreras pode ser de moitas cousas. Nós precisamente tuvemos contactos con todo tipo de corredores e equipos de diferentes actividades. Con algunha empresa tamén. Non vamos decir a zona, porque como xa houve algún partido político que se dedicou a copiarnos, non sacamos as primeras propostas fai 9 meses, 10 meses, un ano. E como xa houve algún partido que se dedicou a poñer, copiar, e logo, como algunha cousa pode depender do gobierno da Xunta de Galicia, non vamos decir onde para evitar problemas con eles agora. Unha vez que se chega ao Concello, sí. Moi ben. Xa non vou cando me preguntar a mí se son do Celta de Débora, digo que se no Concello, No, pero sí que podemos chegar. Xa sei, quero máis tarde. Conocendo os que temos aí, no. Xa nos tengo que dar tamén a... Por eso que Está ben, a nós e seguimos con ustedes. hai un tema moi curioso, perdona que non vai co tema. Nós cando puxemos Core para Santiago, hubo un partido, que foi o Partido Popular, que en Coruña puxo o lema Core para Coruña. Bueno, nos copiaron sobre política útil, o sea que bueno. Así que, como para dar pasos, non queremos que
da Asociación de la Defensa de Compostela e por eso organizamos este foro hoxe e o pretendido de mañá que saiu o sábado. Unha pregunta que tamén ten nome, creo, porque vou aquí para despertar restauración, entendo que é para Beatriz servicios, algunhas melloras na calidade do traballo dos traballadores da hostalería e algunha proposta para os barrios. A ver, a hostelería me elemento de dinamización impresionante e o traballo que me dedico desde fai muitísimo tempo. O problema é que cando cheguei a Santiago foi 30 anos, cando chegaba sempre a relación o que facía era abrir un bar. Entón, foi creando unha dinámica de que as non sabes que facer a bar. Pero os tempos cambian, e profesionalizouse muitísimo, e se feito os clientes os cada vez máis exigentes. Por exemplo, a cultura do vino e o coñecer os vinos é unha cousa que cando eu iba pola zona do Franco tomando vinos como se miraban as vino. Neste momento tamén a mesma, Neste momento sei un pouco máis desas cuestións e interesante bastante máis esas cuestións. A ver, hai unha hostelería tradicional de barrio que non debemos esquecer ni botar contra ela, porque os bares son lugares moi aglutinadores da xente, é un lugar de pablador onde a xente fala e non precisa o guión moito máis, pero hai que diferenciar tamén da manda hostelería que tipo de turismo queremos. Por exemplo, eu son absolutamente contraria ao turismo de todo incluído, que deixa o diñeiro nas grandes turoperadores, que apenas se deixa diñeiro para gastar aquí na cidade. Xa vedes que a miña obsesión é diñeiro, cartos, inversión. Diñeiro, cartos, inversión, a forma. É unha cousa que cuidamos no ADN neste partido galego. Entón, sí que ten que se eses bares dos barrios, como non, claro que sí, son lugares magníficos onde ás veces se paren ideas estupendas e que te podes juntar cos amigos. Despois ten que haber necesariamente unha restauración, unha hotelería e uns alojamentos turísticos de calidade. Pensar unha cousa, en a normativa galega de estabelecimentos hoteleiros do Real Decreto de 1999 se establece unha calidade para os estabelecimentos hoteleiros de Galicia que supera ampliamente o ámbito de Europa. O que sí se pode establecer tamén a través da regulamentación da Xunta de Galicia, que hoxe han creado as competencias, é a posibilidade de obrigar a que estes establecimentos invirtan na súa modernización, como por exemplo fixo a Comunidade Autónoma de Canarias. Gracias, Mariana. Unha pregunta aquí moi concreta e espero unha resposta moi corta pola vosa parte. De un veciño de Santiago que no seu barrio hai diferentes barrios de Compostela problemas coas licencias para conseguir axudas na instalación de ascensores. Quere saber se algún grupo dos aquí presentes Nos levámoslo, o de viviendas, isto debe ir pola zona de Pontevedriña, Vito Vistalere, que as zonas de Santiago que están sufriendo. Nos levamos la agilización, subvención, rehabilitación de las viviendas para el tema del ascensor y eficiencia energética, agilizar mucho más y dar más subvenciones, porque las subvenciones, aparte de tardar, se están dando muy cortitas de dinero. Es decir, porque subeu o material, antes costaba un ascensor, por exemplo, na zona de Vite, 25.000 euros. Ahora está en 35.000. O presuposto que fixeron son 10.000 euros máis que teñen que pagar os veciños. Os veciños, nestes barrios, normalmente, non poden pagar, porque suele ser xente maior que levan aí dos anos 70, non poden pagar 35.000 euros por veciño por un ascensor. O Ayuntamento, a Xunta de Galicia, a Diputación, teñen que dar subvencións para que os veciños podan ter o ascensor. Hai veciños que non baixan durante toda a semana por culpa do ascensor de Santiago. E non é só en Vistalere. Os tres barrios principales son eses tres, que aquí na zona monumental, hoxe un veciño pola mañana volveu a decir o mismo, leva un ano esperando unha licencia do Ayuntamento para facer un ascensor. E toda a familia, o máis novo, ten 77 anos, e son 4 membros de familia, e non dan baixada. E dixeronlle precisamente ao goberno local, vamos a mirar non, levan máis de un ano para unha licencia dun ascensor. O problema da profesión de licencias de hora de apertura deste concello é endémica e absolutamente preocupante. Por iso necesitamos absolutamente un cambio de rumbo neste concello que se permite ter unha dilación
Eso non hai no siglo particularmente do España. Tempo Y xa normalmente- para... Efectivamente, claro está. Cando nós falamos, decíamos no principio que Santiago planteaba problemas de accesibilidade, transitabilidade e habitabilidade, estábamos referindo precisamente ese problema, é dicir, habitabilidade, é dicir, condicións nas que se pode habitar. E, efectivamente, o casco histórico é o seu máximo exponente, é dicir, donde nós queremos precisamente revocar, se é posible, na súa totalidade e se non parcialmente, o plan especial para poder facer unha rehabilitación axeitada ás necesidades de vida actuales. Iso que queremos facer. E estou de acordo con todos os demais compañeros que efectivamente hai que facilitar a rehabilitación para que dispoñamos dos medios necesarios que estamos no siglo XXI que non estamos no siglo XIX. Por suposto que sí. Pero tamén digo, se me permite a moderadora, que hai cousas que a veces non se levan nos programas. Porque no programa non se pode hacer todo o que un quere facer, ni que o que o vecindario pide. Hai que meter un programa porque ten un tamaño limitado. Cando as cousas non van no programa, iso non significa. Primeiro, se van todas no programa, non significa que se vayan a facer todas. E se hai alguna que non van no programa, tampouco significa que non se vayan a facer. Precisamente o programa é algo orientativo, expresa unha intencionalidade. Pero non cabe duda que máis algo do programa está o sentido común. E cando un chega ao goberno, ten que saber escoitar e ten que ter tamén unha dotación presupuestaria para esas necesidades prioritarias non contempladas siquiera nos programas, pero que é vital, de vital importancia poder atender. Desde logo, que tenemos en conta. Esgota xa nos tempo, pero non quero a última pregunta sen facer, que ademais, pois bueno, é de calado político, máis que do día a día. Asusta, non? Sí, porque xa sei que todos me vas a decir que van a llegar as eleccións, pero o que queres saber aquí a mi veciño é con quen pactaría cada mes aliados aquí presentes, si con PSOE, PP, Bloque Nacionalista ou con Compostela Verde, porque non quere levarse sorpresa. Podo responder primeiro? Dixen, Ya sabemos que todo o mundo vai ganarse. non vou decir que vamos a ganar as eleccións, que vamos a estar entre os tres primeiros asegurado. Ben, que vamos a chave tamén. Pero o que nós non firmaremos con ningún partido que non firme un pacto con responsabilidade política personal. Non lle vamos a dar a chave a nadie se non firma. A nos o señor nos da igual, o que queremos é que se faga o que levamos aquí. Iso é o que queremos que se faga, que todo isto pode se facer sin problema. O que firme non temos problema, sea un partido ou sea outro, non vamos ter problema. Cando un contrato
prometer e que teña humildade que falta moito neste Concello e que chegue a cidadanía, podemos pensar se nos plantexamos votar con eles. A día de hoy, todo é partido ata que o árbitro pita final se non hai prórroga. Así que non sei se nos a ganar, pero salimos a ganar. Congratúlome do bo rollo, da boa intención que hai nesta nova política de Compostela. Parece unha boa señal. Ahora pois, non era intencionado cuestión de cortesía e respeto ao mandato da moderadora. Bueno, non sei canto tempo dixo. Con isto, entonces non podo decir o que quero decir. No, vamos a ver, efectivamente, mira, digo que pararemos con todos, negociaremos con uns cuantos e pactaremos únicamente con aqueles que efectivamente estén dispostos a antepoñer os intereses xerais, os composteláns, ante os intereses partidistas e personais. Aí estaremos. E, polo tanto, aqueles que contribuyan a defender os intereses, aqueles que defendan os intereses para os composteláns, intereses como os que nos defendemos e promovemos e pedimos, que é, precisamente, loitar contra a despoblación da nosa cidade, facilitar a vitalidade, a transitabilidade e a accesibilidade da nosa cidade, estimular o desarrollo industrial e estimular tamén e promover tamén unha cuestión administrativa que é o desarrollo pleno do Estatuto de Capitalidade. Algo que levamos no programa e que non observo que ningún grupo político de Santiago, as eleccións municipais próximas, leve os seus programas. Nos queremos, precisamente, que co desarrollo deste Estatuto de Capitalidade se le conceda a Santiago ese estatus, precisamente, de capital. Do que Santiago conte cos mismos servicios e órganos administrativos da Administración Autonómica que o resto das capitales de provincia de Galicia. Gracias, candidato. 2 minutos son 2 Aquí, minutos. Aquí, en Roma, de la ley. Moitas gracias. Agradezco o talante, a paciencia dos tres candidatos e, sobre todo, a asistencia dos cidadáns aquí presentes. Quero lembrar que este é un acto organizado por a Asociación da Prensa de Santiago de Compostela e que estas portas do Centro Internacional de Prensa seguirán abertas por os candidatos e por os veciños sempre que así o desexen. Aqueles que nos viron por streaming, gracias por as preguntas achegadas e espero que nos volvamos a ver moi pronto. Tamén aclaro unha pequena cousa. Non foron os candidatos a alcaldía aquí non presentes os que decidiron facer por separado os debates. É dicir, organizámoslo así por unha cuestión de tecnoloxía, de viabilidade e porque pensábamos como xornalistas que queremos saber algo de comunicación que non habería